Neste caso por razóns de axenda pasámoslo ao martes, pero estamos como sempre facendo o de sempre, que creo que é bo, é dicir, facendo dando conta do que acabamos de aprobar agora mesmo, que entendemos que afecta moi positivamente a provincia e, por lo tanto, dando con total normalidade conta destes asuntos. Concretamente, a Xunta de Goberno de hoxe tuvo como obxecto, aprobou un total de 28 asuntos, nos cuales mobilizamos prácticamente 1,1 millón de euros, 1.100.000, concretamente 1.091.000 euros, que tendés, que ao desglose vos lo vou a dar. Concretamente, sempre a parte máis importante dos acordos, sin dúbida ninguna, son eses acordos que teñen que ver ca cooperación cos concellos. Deses acordos, 13 concellos, efectivamente, reciben, 839.000 euros, prácticamente 40.000 euros, e señaladamente o destino máis importante neste caso, nesta xunta directiva, coincide con acordos que favorecen o que son as infraestructuras deportivas, son os máis cuantiosos. Por exemplo, destacan así os 200.000 euros concedidos ao Concello de Barbadás para melloras no seu polideportivo. Sabedes que Barbadás, evidentemente, é un concello moi importante, o quinto da provincia demográficamente, ten moitísima actividade deportiva e necesita actualizar o seu polideportivo, e para eso, evidentemente, lle damos unha cantidade importante. Tamén 150.000 euros para otorgados ao Concello de Cenge e, non sei se está por aí tamén, outros 150.000 euros ao Concello de Viana do Bolo, que tamén van no mismo eiro. Aquí tratamos xa, con isto seguimos avanzando en dotar a provincia de campos de fútbol que nos solicitan os concellos para ter as mellores instalacións nun deporte como é o fútbol, que é obviamente un deporte mayoritario. Temos rematado prácticamente xa a creación dentro do ano 2023 de 6 novos campos de fútbol, algún dos cuales xa foi inaugurado, como outro día o de Cartelle, e os outros están a piques de ser inaugurados, e seguimos efectivamente con esta aposta moi importante. Por exemplo, además non solamente unha aposta en materia de infraestructuras deportivas, sino tamén de axudas ao deporte. Concretamente, este venres terá lugar a entrega de becas a deportistas individuales, que xa faremos pública, e, aí duplicamos prácticamente o orzamento que había no ano 22. En canto ao que atinxe a outras entidades, temos tamén acordos que benefician a un total de 10 colectivos que chegan a preto de 150.000 euros e que benefician diversos ámbitos. Por exemplo, algunhas das beneficiarias son a Agrupación Musical da Limia, a Fundación Vicente Risco, Amigos da Cociña Galega, etc. O detalle, como sempre, o teñen na nota, despois o detalle pormenorizado de todos e cada un dos acordos, o teñen na nota de prensa que lle facilitará o noso Departamento de Comunicación, como sempre, non? Eu quería pararme nun tema máis alado dos acordos que acabo de indicar, e que xa digo, teñen pormenorizados na nota de prensa que despois lle pasará ao Departamento de Comunicación o que está a súa disposición para calquera dúbida, pero quería pararme en algo que creo que non é que teña unha cuantía excesiva, pero creo que si é unha novidade e unha trascendencia social importante, que é este novo programa de termalismo que a Diputación vende a aprobar a súa convocatoria. Mañá salirá no boletín oficial da provincia. Trátase dun programa de termalismo que concilia dous obxectivos, ou que pon en relación dos obxectivos. Por unha parte, evidentemente, a dinamización económica dos balnearios, e concretamente a dinamización dos povos onde se asentan os balnearios, e por outra parte, algo tan sensible como é a saúde emocional das persoas, a saúde emocional das persoas. O programa chamase Ternadal, sencillamente termalismo, máis neste caso ligado a un programa Nadal, ou unha época como é o Nadal. É un programa piloto e é un programa que eu creo que do que nos podemos sentir orgullosos como ourensás. Saben que eu presido, na miña condición de presidente da Deputación,
recoñeceuse a Deputación de Ourense como líder en materia de termalismo a nivel de España. E dentro da Federación Española de Municipios e Provincias hai unha sección que a de vilas termais, que agrupa aproximadamente a 8 concellos e provincias, que hai tamén diputacións, que están agrupadas na mesma e que eu presido. Bueno, pois, con ese altavoz tan importante que é a Federación Española de Municipios e Provincias, estamos levando a cabo programas dentro desta sección que hasta ahora eran inéditos, e para ello mantivemos encontros con representantes da Administración Xeral do Estado, neste caso, con todo o mundo, pero en particular, neste caso, con representante da Administración Xeral do Estado, que ahora se concreta. Concretamente, tivemos ca directora xeral do Inserso, a quen lle María Teresa Sancho, e tamén coa secretaria de Estado de Turismo, Rosario Sánchez Grau. Tuveron a ocasión de ver eses encontros e aí tratamos temas como este, temas que lle plantexamos o noso interés, e eles nos animaron, tanto do Inserso como de Turismo de España, nos animaron a que leváramos a cabo esta experiencia piloto que debe servir, dun lado, para a propia rede de vilas termais e, por outro lado, evidentemente, a toda España, neste caso, tanto ao Inserso como a turismo, como un elemento turístico. Así que estou seguro de que vai a ser unha iniciativa moi importante. Algún dato sobre isto, sin ánimo de ser exhaustivos. Os balnearios teñen o obxecto, mellor dito, o obxecto deste programa son dous, como lle decía. Por unha parte, que os balnearios non pechen en decembro, e lle dou un dato. O ano pasado, en decembro, só estuvo aberto un balneario da provincia, o cual acredita que é un mes moi duro e un mes no que, por lo tanto, temos que actuar. Por tanto, o segundo obxectivo non pode ser máis que, e hai un terceiro, pero o segundo non pode ser máis que actuar contra esa desestacionalización e facer que o mes de decembro sexa un mes tamén de traballo para os balnearios. E a terceira sería que, ademais, esa finalidade chegue a ese obxectivo de saúde emocional, de saúde mental, que é moi facilmente entendible, e máis nestas datas. Con todos estes ingredientes, creamos Ternadal, o que destinamos preto de 110.000 euros, 108.000 euros. É unha iniciativa en donde a colaboración público-privada, evidentemente, obviamente os establecementos son privados e particulares, pero que a iniciativa pública poden levar a cabo esa apertura que lles vai a axudar a salvar ou a mellorar, desde logo, un mes moi complicado, como lles decía. A quen vai destinado este programa? A todos os balnearios da provincia. Todos teñen a posibilidade de participar en Ternadal, abrindo e personalizando un número de turnos que consideren bastante flexible. Pode haber algún que queira abrir 15 días e pode haber outro que queira abrir todo o mes, o indeseable é eso, porque as estancias, as quendas van a ser de 5 a 20 días, co cual, o que poden ofertar, co cual queda moi claro que efectivamente poden participar, xa digo, incluso do xeito que les queiran, ao mellor, do xeito, vou abrir 5 días, ou vou abrir 15 días, ou vou acoller máis quendas dos 20 días e abrir todo o mes. É un novo paso, sin dúbida, que eu creo, insisto, que do que nos sentimos, debemos sentir orgullosos como provincia, liderando programas, non solamente axudando o termalismo, senón que apoiando povos, porque o termalismo, neste caso, na nosa provincia, como casi en toda España, está fundamentalmente, ainda que aquí hai unha eiva moi importante na capital, que evidentemente nos corresponde a todos, pero máis que a uns que a outros, o resolver, obviamente, a quen lle corresponde en primeira instancia promover que haxa asentamentos deste tipo é o Concello de turno. Pero, bueno, volvendo ao que é a realidade do termalismo, o termalismo espállase fundamentalmente por toda a provincia, espállase por povos maioritariamente concellos pequenos, que lle ven moi ben, efectivamente, que este dinamismo chegue aí. Se abre un mes máis, supón que hai máis actividades, supón que hai máis traballo, supón, en definitiva, para as empresas moito mellor, ou sea, mellores resultados. E, sin duda, ademais, lo facemos non por facelo, facémolo con ese objetivo claro. A loita contra a soidade non desexada sempre é unha loita, sempre un objetivo moi claro, pero quizás cando a soledade non desexada se manifeste con maior crueldad, se me permite a palabra,
e en datas como Nadal, en donde persoas que están solas neses momentos, todo o mundo podemos entender con facilidade que son momentos todavía máis duros. E, polo tanto, efectivamente, pois conciliamos, xa digo, o servicio que lle podemos prestar ás persoas, neste caso, co que é unha actividade que vai a permitir moito mellor ese desenvolvemento económico, esa carga de traballo, sin dúbida ninguna, para os balnearios. Remato como empecé, remato esta roda de prensa, poñéndome, por suposto, como sempre, a súa disposición. Esa é a segunda parte desta comparecencia. A primeira é dar conta do que aprobamos, e a segunda é poñernos a disposición para calquera pregunta referida á Xunta de Goberno ou calquera outra que consideren oportuno dirixir. Digo que remato facendo o que facemos con normalidade, é dicir, estamos unha semana máis aprobando moitos asuntos que benefician a concellos, que benefician a entidades, ou mesmo, como neste caso, poñendo en marcha programas novidosos que benefician económica e sanitariamente, ou por menos desde o ámbito de vista da saúde mental tamén, os nosos veciños, e, ademais, posibilitan, evidentemente, que veñan de outros lugares a encher os nosos balnearios nun mes que, insisto, estarían pechados. Por lo tanto, eu creo que remato como tamén digo sempre, a Diputación trata de ser unha solución para os problemas que ten a xente, nestes momentos no que a veces a política non o é, e iniciamos con ilusión, cumplimos o noso traballo ordinario, entendemos que con rigor, e logo intentamos tamén ilusionar, efectivamente innovar en programas como este e outros moitos que levamos presentados, en aras a que, bueno, pues sectores esenciales, como é o noso caso do termalismo, non solamente queden en palabras, senón que realmente se manifesten en accións concretas. Se nos presentamos, e remato xa, todos os programas que temos de termalismo, pois non hai parangón en España, desde logo promovido por ninguna diputación, que teña estes programas tan amplios, tan acreditados, tan innovadores, e, pues, por unha vez, podemos ser referentes para outras administracións que nos están observando, como acabo de decir. Isto foi presentado á Administración Central, ao máximo nivel, inserso Secretaría de Estado de Turismo, e logo, desde logo, da miña condición de presidente de Vilas Termais de España, evidentemente a esa sección da Federación Española de Municipios e Provincias, que coñecen efectivamente isto, igual que cando fixemos no seu momento esa axuda, ese respiro para a Dana, pois chegou a todos os puntos de España. Esperemos que isto tamén chegue e, por último, evidentemente, además de axudar as persoas, sirva de revitalización para tamén os balnearios. E isto, en esencia, é o obxecto desta comparecencia, e agora quedo, como sempre, a disposición de vostedes para iso, calquera pregunta referida a isto ou calquera outra consideración que ustedes queiran. Moitísimas gracias. Pois, bos días, presidente. Era un pouco fora da axenda. Sí. Hoxe tivemos esta primeira xornada, de novo un mapa de transportes aquí na cidade de Ourense. Non sei se con este paso poderíamos estar un pouco máis preto de comezar a desbloquear o mapa do transporte metropolitano. Pois, efectivamente, eu agardo que así sexa, e así o trasladamos xa ao alcalde nunha reunión interna de traballo que tuvemos. Non vamos a desvelar, evidentemente, o contenido da misma porque é unha cuestión técnica, pero sí o trasladamos. A raíz deste movimento que se produciu no ámbito local, no ámbito das redes das liñas locais, nos trasladamos que non seguimos pedindo o mismo, seguimos pedindo a extensión do transporte destas líneas, claro, ahora esperando que entren en funcionamento as novas líneas, porque claro, isto cambia o noso escenario. Entonces, volvemos a reiterar esa primeira fase que pedimos, que non deixa de ser unha extensión de líneas aos municipios limítrofes, que é relativamente doada de facer, e o continuamos pedindo. Por lo tanto, non solamente esperamos, senón que desexamos que sea xa o punto de partida para continuar con esta petición que nos temos feito, e que depende, xa digo, en primeira instancia, non só, pero en primeira instancia do Concello de Ourense. Se o Concello de Ourense non ten claras as líneas e o Concello de Ourense non ten clara a vontade de poder estender este servicio fora do seu termo municipal, non podemos falar desa segunda, desa oportunidade. Se o ten claro, como parece que o ten, agora está reordenando as líneas, bueno, cando teña claras as líneas, seguimos, as nosas peticións son claras, están
obxectivamente enriba da mesa, cos estudios correspondentes técnicos, e, por tanto, nos esperemos, non só esperemos, senón, insisto, desexamos que isto sea o punto de partida para que realmente de unha vez se desbloquee o transporte metropolitano. Nadal que vai enfocado únicamente a xente maior ou só poden ser? Si, en principio, bueno, é xente que teña o... pero non recordo agora exactamente, bueno, yo dan despois o dato da, eu creo que empezan nos 55, creo, vamos, é bastante amplio, pero en principio sí, normalmente é xente que son persoas máis orientadas a persoas maiores, pero bueno, non son persoas maiores, quer decir, que teñan esta situación de soidade non desexada. De todos modos, teñen as bases e logo ya aclaran concretamente o dato da idade. Agora mesmo creo que sempre son a partir de 55, 60, pero bueno, yo dan o dato concreto. Sí. Miguel. Me ha parecido entenderle que tuvo una reunión con Jacome. Quería preguntarle si aparte del transporte metropolitano, pues hablaron de la nueva modificación de crédito. No. A reunión foi exclusivamente unha reunión técnica, con técnicos nosos, unha reunión máis de traballo no marco desa mesa que temos posta. Foi unha reunión para testar en que situación nos encontramos, simplemente, non? E entón foi con técnicos da Diputación, e foi unha cuestión simplemente para testar un pouco no momento no que estamos. Non era unha reunión a outros efectos, era únicamente a efectos de movilidade, a efectos de transporte metropolitano. Vale, en cualquier caso quería preguntarle por esa modificación de crédito que plantea, nueva modificación de crédito, recién aprobados los presupuestos, 25 millones, creo que son más o menos. No sé el Partido Popular si tiene ya claro cuál va a ser, si lo va a apoyar, abstención, o cuál es la idea, y si han estado haciendo un seguimiento de los compromisos adquiridos por el alcalde con respecto a anteriores cuestiones que se apoyaron favorablemente o absteniéndose. Perfecto. Vamos a ver varias cousas. Primeiro, efectivamente, como vostede ben di, nos chegamos a acordos. Insisto tamén nesto. Revisamos. Creo que exactamente o 73% das modificacións que levan feito no Concello de Ourense non foron aprobadas só co voto do Partido Popular, senón de alguma maneira co voto tamén ou abstencións ou voto favorable en moitos casos dos outros grupos da oposición. Eso convén moito dicilo, porque hai algúns grupos da oposición que enseguida acusan ao Partido Popular de aprobarlle as cousas a Jacome, e os datos están aí, como neste caso citando o alcalde. Bueno, non o vou citar. O dato mata relato, e o dato está aí. E se alguén di o contrario, que demostre. Concretamente, estas modificacións, eu advirto na súa pregunta algunha objeción. Acabamos de aprobar os presupostos das modificacións. Eu xa lles dixen aquí que eses orzamentos eran os orzamentos de guerra, os orzamentos que contemplan únicamente en 115 millóns unha inversión de apenas 900.000 euros. É o que contemplan os orzamentos aprobados, non son os orzamentos normales. Simplemente para darlle unha idea, apela a miña condición, para non citar a nadie, no Pereiro temos uns orzamentos de 8 millóns e temos 2,5 millóns de euros de inversión. Entón, imagínense, extrapolando estes números ao que serían as inversións normales nun Concello de Ourense. Evidentemente, unhas inversións moi importantes, non? Por lo tanto, evidentemente este é un mecanismo, pero tamén é certo que hai que poñer orden nas contas, e efectivamente, se un non ten orden no capítulo 1 de funcionarios, se un non ten orden no gasto corrente, se un non pode sacar adiante os servicios básicos que ten concesionados e demais, pois, primeiro é poñer orden niso, e logo falemos de inversións. E concretamente sobre estas inversións, dúas cuestións. Unha, claro que pedimos, efectivamente, estamos encima do cumprimento dos acordos aos que se chegou con nós, porque nós facemos acordos en positivo. Insisto, a nosa posición non é un bandazo, a nosa posición é moi clara, acordos en positivo, acordos que beneficien a cidade, a obras, a colectivos, a pago a proveedores, a pagos a funcionarios, e, por tanto, claro que pedimos un estado de execución, efectivamente, de como están eses acordos aos que chegamos. E, por último, respecto das propostas que están todavía encima da mesa, están tratándose na Xunta de Portavoces, eu observo tamén que, por outras, hai algunhas que parecen, moitas que parecen bastante razonables, son inversións que a cidade demanda e tampouco ten moito
moito obxecto, eu creo que aí non vai haber moita cosa. E outras, pois, habrá que falar, negocialas e velas por como mellor teñen alternativas. En definitiva, o que estamos facendo, pedindo, revisando a execución dos acordos ao que chegamos e, por outra parte, pois, estudiando pormenorizadamente cada unha destas modificacións que pretende plantear, sin máis. Que cumpren? Non hai problema. Que non cumpren, pois nos daremos rir porque non cumpren. Pero esperemos tamén que lle digan os demais. Porque os demais tamén teñen algo que decir aí. E xa digo, se atendemos aos antecedentes, pois seguramente os demais da oposición tamén van a decir en moitos casos que sí, porque así, salvo que agora cambien radicalmente de opinión, é o que levan feito durante todo o mandato. Mais. O domingo vai na bici. O domingo vai na bici. Eu non sou moito de bici, pero bueno, pero estou a favor da bici. Por lo tanto, intentaremos estar por aí, sí. Moitas gracias. Dime, Miguel. Me queda la curiosidad, claro, porque ha dicho algunas, pero hay otras y tal, non sei se pode... No, a ver, non pode concretarlas porque ademais é unha cuestión que ten que neste partido, evidentemente, somos un partido disciplinado, pero un partido en donde defendemos o ámbito de actuación de cada un dos elementos do partido. Neste caso, quen ten que levar a voz é o Grupo Municipal e a Xunta Xestora de Ourense, o Partido Popular de Ourense. Entón, eles son os que saben mellor que nadie, efectivamente, para fixar a posición que máis interese ao Concello de Ourense. Eso que ten que quedar perfectamente claro. Entonces, eu conozco que hai cousas de pagos a proveedores, hai obras e tal, hai cousas de obras que entendo que non teñen moito problema, outras cousas pois poden ser máis complicadas, pero en todo caso, isto daremos resposta a través do Grupo Municipal. Y por último quería preguntarle por la Junta Directiva del Partido Popular que hay esta tarde. Bueno, viene Alfonso Rueda, parece que varios conselleiros, non sei se podía contar un poquito... Sí, vamos a ver, a Xunta Directiva enmarcámola en primeiro lugar dentro dun compromiso do presidente na última Xunta Directiva que tuvemos, que era que vir cada 3 meses máis ou menos a cada cidade. A Ourense, pois é eso e está o cumplindo, non? Entón, enmarcámoslo nesa normalidade e además lo saludamos moi positivamente. Sempre queremos que veña o presidente da Xunta, o presidente neste caso do partido, porque están facendo un acto de partido. É moi benvido, evidentemente, o presidente autonómico a Ourense, non? Hai dúas cuestións, efectivamente unha, fundamentalmente, non cabe dúda de que Ourense está nunha situación, ou pasamos, e seguimos a pasar, por unha situación moi complexa derivada desta vaga de lumes que, bueno, pues, causou os efectos que causou e obviamente, isto agora, bueno, levou un traballo moi claro respecto da extinción dos lumes, pero agora ven un traballo moi importante respecto da reconstrucción, na que creo que a resposta do Partido Popular, das administracións gobernadas polo Partido Popular, está sendo unha resposta rápida, áxil. Están aprobando xa, non só xa están convocadas, pero non é que xa están solicitadas, que están aprobando xa axudas, as primeiras axudas para a rehabilitación de vivendas, que é o máis perentorio, xa están aprobadas. E, por lo tanto, eso me parece moi importante. Eu contrapoño esta maneira de actuar, por exemplo, a do Goberno Central. O Goberno Central saliu dicindo que declaraba zona catastrófica, moi ben, eso permite articular unha serie de axudas igual que o Goberno galego, pero cal é a diferencia? O Goberno galego, inmediatamente que o martes convocou declarou zona catastrófica o Goberno Central, o vendres nunha reunión do Consello da Xunta extraordinaria e feita en Ourense como corresponde, como lle pedimos desde Ourense, aprobou as axudas. Salieron publicadas o sábado e o lunes seguinte están puderon solicitar. E hoxe, as primeiras axudas, fundamentalmente as máis urxentes, para a rehabilitación de vivendas están aprobadas, concedidas, co cual poden empezar a rehabilitar as vivendas xa. Frente a isto, o Goberno Central declarou a zona de emerxencia, a zona de, bueno, como, para entendernos, a zona catastrófica, que técnicamente é unha zona especialmente afectada por unha contingencia de protección civil, e non hai ninguna sola axuda, nin cuantificada, nin moito menos convocada. A estas horas, o que perdeu unha casa, unha vivenda ou un negocio do Goberno Central non sabe nin o que lle van a dar, nin o que pode pedir, nin cando pode pedir. Eu creo que esa é a diferencia entre falar e irnos facer fotos e actuar. E son datos, insisto, son datos, non é opinións nin valoracións partidistas. Entonces retomo o Xunta Directiva, vamos evidentemente
a tratar, que aquelas consellerías máis importantes, a volver a insistir, efectivamente, a dar conta de todo o feito durante esta vaga, de todo o que se vai a facer, e, por suposto, tamén temas orgánicos, evidentemente, que neste caso son os menos importantes. Alguna cuestión máis? Nada máis? Pois moitísimas gracias. Moitísimas gracias. Nos vemos seguramente para a semana que ven.